Pois moi boa noite, moitas grazas pola vosa asistencia, moitas grazas á Agrupación Cultural Alexandre Bóveda por acollernos unha vez máis aquí, non? A Agrupación Cultural Alexandre Bóveda non é unha asociación amiga, é moito máis, é unha asociación colaboradora, non? Facemos moitas cousas xuntos, e mesmo mañá empezamos un novo proxecto xuntos, non? Que é o traballo con distintos colexios da cidade da Coruña, que van desenvolver nas súas aulas actividades sobre os soños na gaiola, que celebramos agora os 50 anos da súa publicación, en 1968, e que pasa, non te cortes que... E que mañán representarase a obra de teatro Os soños na gaiola e a partir de aí faránse unha serie de actividades que culminarán o día 21 de marzo como un acto conxunto deses colexios no Auditorio do Agua. Bueno, tratarei de ser moi corto, moi breve para que Pilar poida desenvolver, pois ela é editora desta obra, por tanto poida desenvolver un pouco o seu contido, non? Unha exposición do seu contido. Evidentemente, todas e todos coñecemos a Manuel María como o poeta, non? Non obstante, el adentrouse noutros xéneros, na narrativa e no teatro, non dunha maneira puramente ocasional, non? Si decimos así grosso modo, das algo máis de 100 obras que Manuel María escribiu, 50 son de poesía, 50 son de narrativa, teatro e ensayo. Un pouco máis, xa digo, un pouco máis de 50 neste caso. Ademais de máis de 1500 artigos ou colaboracións xornalísticas que fixo ao longo da súa vida. Dentro dese 50%, un pouquinho máis, de obra non poética, o peso da obra dramática de Manuel María é enorme, é moi sobranceiro. Sobranceiro desde o punto de vista cuantitativo, aquí recóllense 33 pezas, podíamos falar de 35, logo Pilar xa seguramente aclara un pouco iso. Por tanto, desde o punto de vista cuantitativo, o peso desa obra non poética é enorme, pero ademais tamén desde o punto de vista da querencia persoal de Manuel María polo teatro, que o ten manifestado en reiteradas ocasións. Isto non é moi congruente, é moi acorde co tipo de persoa da que estamos a falar, de Manuel María. Manuel María é unha persoa que se inscribe de forma moi consciente dentro dun sistema literario, o sistema literario galego. O que el pretende, sempre o repetía, pretende contribuir de forma humilde, por tanto, enriquecer ese sistema literario. E dentro dese sistema literario, pois dunha forma destacada, as Irmandades da Fala fixeron moito énfase na función de intervención e na función pedagóxica do teatro. Por tanto, había xa aí, digamos, un programa a desenvolver no que Manuel María, conscientemente, baixo o meu punto de vista, se insire ao adentrarse na produción teatral, na produción dramática. E, por tanto, nós, como fundación legataria, na que descansa o seu legado, tiñamos a obriga, non só era unha necesidade real, sino que, ademais, nós tiñamos a obriga de publicar esa obra dramática completa. Máxime, tendo en conta que moitas destas obras son inéditas e algunhas delas, moitas delas, de difícil localización no caso de non ser inéditas. Por lo tanto, emprender este traballo, aínda que dificultoso, xa había moito tempo que lle tiñamos ganas e finalmente puidemos leválo a cabo grazas a outras cousas, pero de forma fundamental a disposición de Pilar García Negro para emprender a tarefa. Eu non vou falar do contido da publicación, porque iso correspondelle a Pilar. Farei únicamente unha apreciación de carácter xeral ou de carácter global.
desde a Fundación, desde logo, consideramos que a achega que estamos a facer con esta obra é moi importante, a achega ao teatro galego é moi importante. E creémoslo así porque, en primeiro lugar, preséntase unha riqueza de obras moi importante, unha diversidade de obras moi importante. E tamén, non é menor isto, unha posibilidade de representación desas obras tamén moi diversa. Aquí hai obras que poden ser perfectamente representadas no teatro escolar, xa como facía referencia María Xosé, unhas delas xa moi significadas que teñen centos de representacións nos colexios, outras delas polas agrupacións de carácter amador, as agrupacións de base que fan teatro, e moitas outras, pois, desde logo, polas compañías profesionais. Desde logo, os textos teatrais e a súa representación son dúas caras da mesma moeda. Un texto teatral só se realiza verdadeiramente na súa representación. Por iso, cando nós publicamos esta obra, concebímolo como un proxecto único con outro aspecto. Ese outro aspecto é a convocatoria dun certame, que este ano é o primeiro certame Manuel María de proxectos teatrais. Ainda que non é o motivo de hoxe, pero sí quero facer referencia a iso porque, digamos que para nós é o mesmo proxecto. Por unha parte, dar a coñecer a obra literaria, neste caso dramática, por outra parte, promover a súa representación, porque é aí onde se realiza verdadeiramente un texto teatral. Ese primeiro certame, que está a punto de fallarse, e que será presentado aquí, presentado públicamente en a súa entrega, na cidade da Coruña o día, isto é primicia total, porque non o saben nin as compañeras, vamos, o día 28 de novembro no Teatro Rosalía de Castro, está destinado a compañías profesionais. É un premio, digamos, singular, non coñecemos unha formulación semellante, que consiste en que nós como fundación entregamos a compañía gañadora 2.000 euros, unha cantidade moi pequena para realizar un proxecto teatral. Pero o gran premio consiste en que 26 concellos se comprometen a que ese proxecto teatral sexa representado. Por tanto, estamos falando dun premio moi importante. Tede en conta, supoño que para a bralla de moitos de vós, polo menos a min resultou que así, cando mo dixeron, cando, desde a xente que vive moi de dentro o feito teatral, o feito profesional teatral, a media de representacións dunha obra de teatro en Galiza está actualmente en 6 representacións. De maneira que os proxectos que concurren a GADIC, que reciben unha axuda para a súa produción, pidinlles un mínimo de representacións para logo efectivizar a axuda. Creo que está agora ese mínimo en 5 representacións ou 4 representacións, algo así, semellante a isto. E hai moitas compañías que teñen serios problemas para cobrar a subvención porque non son capaces de ter ese número de representacións. Lóxicamente, ese número de representacións co caché que eles mesmos indicaron na propia axuda, e que iso vai vinculado á axuda que lles dá, é dicir, non vale facer unha representación gratuita, porque senón compensaría obviamente. Por lo tanto, estamos a falar dun premio moi importante, apoiado por concellos, para a nosa diversidade deses concellos e tamén a extensión xeográfica, tanto de todo Galiza, tamén importante, moi importante. É un premio bianual que se lle concede á compañía que resulte gañadora porque presentan só proxectos, concédeselles un ano para realizar ese proxecto e no ano seguinte as representacións e o ano seguinte convocatoria. Bueno, nós estamos convencidos de que se nós somos capaces de que este proxecto se estenda no tempo, é dicir, que ese certame se siga convocando todos os anos e
o apoio indispensable, hai que partir disso, o apoio indispensable da publicación deses textos, por tanto, de poñelos a disposición das compañías, estamos facendo unha contribución moi importante ao teatro galego, non? E tamén, como non, unha contribución moi importante para a difusión dunha obra literaria, neste caso a de Manuel María, que é un dos grandes valedores do noso teatro, non? E máis, eu particularmente estou convencido de que no pouco tempo, relativamente pouco tempo que levamos traballando desde a fundación, e que temos algúns logros de interés. Creo que é un logro de moito interés o ter feito que a Casa Natal de Manuel María se convertese en casa museo e, ademais, irlle dando progresivamente cotido, e seguimos nese traballo, con tantos colaboradores e colaboradoras, moitos deles ou algúns deles aquí presentes. Evidentemente, iso é un logro, creo que inigualable, no sentido de deber da Fundación, primeiro deber da Fundación. Mais, a partir de aí, para min, todo o traballo, comparado con este proxecto, concebido, insisto, como texto e unha presentación, pois é menor. Por tanto, para nós, estamos diante dun feito moi importante. Para rematar os agradecimentos, que para ser breve diremos a dúas persoas, unha que non está presente, pero que sempre nomeo porque creo que é o noso deber, o deber da Fundación, que é o de Camilo Gómez Torres. Camilo Gómez Torres, nós temos que estar eternamente agradecidos por ter dedicado toda unha vida a estudar e ordenar a obra de Manuel María. Isto é impagable, porque cada traballo que empeza a Fundación, a respecto da súa obra, nunca empeza de cero, sempre empezamos a partir do traballo tan importante que fixo ele. E, claro, en fin, como non podía ser de outra maneira, claro, neste caso, agradecer moi especialmente o traballo que ten feito Pilar García Negro, o poñerse, ter o punto honor, que hai que telo para poñerse a facer un traballo tan laboriosísimo como este que tedes aquí, e logo telo realizado co rigor que nos ten acostumbrados. E xa, sin máis, pasolle a palabra a Pilar. Vou comezar polo final, porque quero dicer que a obra de Manuel María, na súa totalidade, e dentro dela toda esta produción teatral, medra co paso do tempo. Non é únicamente que se trate de unha obra que non envellece, ou que envellece moi ben aténdomonos só ao tempo cronolóxico, senón que realmente está chea para o noso presente de incitacións, de suxestións, de moitas posibilidades de leitura, e neste caso, naturalmente, tamén de representatividade. Pois ben, na introducción breve que incorporei a edición desta obra, comezo cunha aserto, unha afirmación que pode semellar hiperbólico, que pode semellar unha licenza ou unha concesión á grandilocuencia. Digo que nace un dramaturgo para a escena e para a literatura galega. Mais explico, eu que non son nada amiga de grandilocuencias gratuitas, explico a seguir en que me baseo para esta afirmación. En primeiro lugar, a dedicación teatral de Manuel María definoa como continuada, experta e propositada. En segundo lugar, abranxe un arco temporal que vai desde 1957, a primeira obra, o Auto do Taberneiro, até a derradeira 2001,
o auto do lugar o encanto de Raboces. Por tanto, temos máis de 4 décadas, 44 anos da súa vida como escritor. En terceiro lugar, porque toda esta dramaturxia revela ou demostra a posesión de un oficio técnico que non ten a ver co amador ou co afeizoado que cultiva ocasionalmente como hobby a escrita teatral. En cuarto lugar, moi atractiva porque dela arrincan desta obra teatral múltiplos cabos ou múltiplas incitacións que revelan intertextualidade, isto é, un diálogo coa súa obra poética e aínda con outros xéneros como a narrativa ou como o ensaísmo ou como a escrita xornalística. En quinto lugar, ten toda ela un valor fondo a respecto do contexto galego, da propia historia da Galiza. A respecto do individualismo que tanto prevalece hoxe, ou a respecto desa especialización empobrecedora, a liña real ou o río de abundante caudal e riquísimo cualitativamente da literatura galega é moi moderno, ou ben, diríamos, revela o contrario dese afán individualista autorial e tamén desa hiperespecialización. Porque realmente, se ben a consideramos, desde a fundadora Rosalía de Castro, temos unha dedicación unha concreción do seu talento literario en todos os xéneros. Todos. Subliño o cuantificador. Se acudirmos ao Otero Pedraio, pois faríamos certa a mesma afirmación. Se reparamos en Eduardo Blanco Amor, pois o mesmo. Pero todo iso poderíamos tamén traelo aos nosos días. E claro, sendo tan temperada a data de inicio de Manuel María na dedicación teatral, no oficio teatral, estamos na década dos 50, no 57, 1957, pois entón aí claramente falaríamos dun afán notorio de continuidade, de él, sendo tan novo daquela, reatar ou vincular a súa biografía literaria a esta tradición xa presente na literatura galega desde no século XX, desde as Irmandades da Fala e a partir de todo o que delas se desenvolven. Entón, claro, por todo isto e tendo en conta que o teatro ten e continúa a ter, aínda que con moitos competidores, xa sabemos, pero continúa a ter un importantísimo valor megafónico a respecto da lingua e da elevación da cultura galega, aí a metonimia ou a metáfora funcionan perfectamente. O teatro significa subir a escena, significa elevar a un estrado, a un palco, a un escenario, en definitiva, unha porción de ficción literaria ou de realidade literaturizada, dramatizada e interpretável ou interpretada. Pois ben, igualmente, elevamos a condición, como digo, da lingua e elevamos a condición da literatura galega. Vou entrar en polémica ocasional e, desde logo, transitoria con Alberto Ansebe, compañeiro de mesa e factotum e grande artífice traballador da Casa Museo da Fundación Manuel María,
a respecto de unha etiqueta, digo, por así botar un pouco de salpimentar un pouco o noso acto de hoxe, non? Porque é unha improvisación, naturalmente. Despois volvo ao rego, completamente volvo ao rego. A respecto dun sintagma, dunha etiqueta que se usa moitísimo, que é a de sistema literario. Claro, eu non lembro se disto falei con Manuel María ou non, e non sabemos, lóxicamente, o que opinaría. A miña opinión, ao meu xuizo, tan suxeito a polémica como o uso que se fai del, por suposto. Eu coido que non existe, nin existía, nin existe na literatura galega, na sociedade galega, o sistema literario. O sistema métrico decimal, de momento, e momentante. De momento ainda usamos e gravamos. Sistema literario. Literatura, sí, claro, inclusive en situacións de grandísima indixencia. Tal e como eu entendo, o sistema, que xa sei que é algo moi usado e que funciona como sinónimo de literatura, pero claro, requeriría algo que nen existía naquela data dos anos 50 Auroral, da publicación do Taberneiro, a primeira obra de Manuel María, en 1957, pero tamén non hoxe, porque aí necesitaríamos ter unha rede ou unha estrutura institucional no sentido, hai obra, claro, pero no sentido pleno institucional, no sentido pleno da palabra, para podermos individualizar e identificar cada un dos actores ou cada un dos axentes intervinientes no feito literario hoxe en día. O mesmo Alberte Ansede, con toda a competencia ou con toda a exactitude ou con toda a precisión, está a deplorar algo evidente que a profesión teatral coñece, mas nós como espectadores e espectadores, por tanto como consumidores tamén coñecemos, que é a absoluta escaseza de representacións que existen. Perdemos, eu polo menos como espectadora, e son unha amante do teatro de toda a vida, perdemos, eu polo menos, como digo, moitísimas obras, mesmamente porque é o día exacto en que se representan, ou o día seguinte, pois estamos ou non estamos, podemos ir ou non podemos ir. Pero, en fin, desculpome porque iso é unha incursión ou é unha digresión que non ten sentido aquí. Podería, de todas maneiras, claro, lembrar, fíxense, vou facer unha leitura moi rápida, década dos 50, do século pasado, claro está, temos, vayan, por favor, reparando nas editoras, a publicación de 1952, O desengano do Prioiro, o pasamento da alegría co gran auto epilogal e xusticeiro dos féretros de Floravia, de don Ramón Otero Pedrallo. Monterrey, Vigo. 52 tamén, A Serpe, conto de Monifates e 8 diálogos, acotacións e coros, de Mariñas del Valle, Xenaro Mariñas del Valle. Colección Grial, a revista, claro, Vigo. 1953, Os vellos non deben de enamorarse. Como sabemos, estreada en 1941 en Buenos Aires, por tanto, unha obra que tivo que exiliarse. 1953, o entremés famoso sobre a pesca do río Miño de Feixóo de Araúxo, claro, do século XVII, 1771, editorial Monterrey, Vigo. 1954, Os cazadores de dotes ou Os cazadotes de dores, de Xosé Luis López, revista Posío, Ourense. 55, Coa máscara do amor, de Leandro Carré Alvarellos, revista Cuatro Ventos, Braga. 56, Romeo e Xulieta, famosos namorados, de Cunqueiro, Galaxia. 57, Almas en pena e máis tiros na rúa, Leandro Carré Alvarellos, revista Cuatro Ventos, Braga. Vieiro Choído, de Xosé Luis Franco Grande, Galaxia, digo. 57, Miras e máis o ángulo de pedra, de Isaac de Pardo, Titania, Buenos Aires. O auto de Taberneiro, de Manuel María, 57 tamén, revista Cuatro Ventos, Braga. O pauto do demo, de don Ángel Fole, Castrelos, Vigo. O incerto señor don Hamlet, Príncipe de Dinamarca, de Cunqueiro, Galaxia, Vigo. Temos Galaxia,
temos Monterrey ou Castrelos, temos a editora, a revista portuguesa, ou temos ainda unha revista ourensana ou unha revista galega. Quero dizer, está nacendo. Por que tiven interese en tamén agora recordar este catálogo? Son 17 obras, porque nos primeirísimos anos 70, en concreto, no curso 70-71, sendo eu primeiriza estudante, xa onde vai, verdade, a data, nas aulas da Universidade Compostelana, celebrouse un congreso, un simposio sobre teatro de varias literaturas peninsulares, e a respecto do galego, as e os estudantes daquela, recordo que interviñeran estudiosos ou profesores como Alonso Montero, como Ricard Salvat ou como José Monleón. A respecto do teatro galego, saímos coa idea de que o teatro galego era moi pobre e que só tiña dúas obras de relevo, que eran Os vellos non deben amarse Castelao e A fiestra baldeira de Rafael Dieste. É dicir, así era o estado de cousas. Reparen nesta listaxe de 17 obras. Quero dizer, con isto, quero chegar a que na nosa literatura, no estudo da nosa literatura, hai unhas dificultades obxectivas en toda a época que me estou agora a referir. Son naturalmente xa de índole sensorial, claramente, de represión completa da lingua e de calquer cousa que tivese a ver co galego. Despois virían outras censuras xa no regime político actual, mais é que a maiores padecemos unha outra, que é unha especie de complacencia na ignorancia, ou unha especie de atrevemento crítico que pasaba por sentar non inexactitudes, senón falsas verdades ou mentiras completas, claro. E iso tiña, a respecto do teatro, pero tamén de outros moitos asuntos da nosa historia literaria e da nosa historia en xeral, pois tiña claro un efeito totalmente negativo, completamente disuasorio, porque se esa era a cantiga coa que nós ficábamos, pois xa para que interesarnos por pescudar nada ou por interesar nada. E xa ven que nesa década, 1950, só nesa década de 60, 17 obras. Unha outra cousa é, e aquí entraría a coxeira do sistema literario, unha outra cousa é non só a censura, claro, senón a difusión, a leitura, a posibilidade no teatro de representación, etc. Pois ben, temos aquí nesta edición 33 obras de un inventario de 35. O inventario debémoslo e tiramos amplamente proveito del, como xa Albert Ansede lembrou, do meritísimo traballo de Camilo Gómez Torres. Desas 35 obras, hai dúas das que temos noticia directa, entre outras fontes, por unha mención de Manuel María en cartas, en correspondencia de 1966 a Ramón Piñeiro, dúas obras, A luz non volve atrás e As estrelas están lonxe, que non demos localizado. E por iso non ousamos titular obra teatral completa, pois na esperanza, non desistimos, na esperanza de que podan ser atopadas e publicadas como apéndice ou como, en fin, anexo, ou como se mellor considera. Entón, xa ben comprenden todas e todos vostedes que estamos ante unha auténtica floresta, ante unha 33 pezas de teatro nese tempo que xa antes comentei. Tal como nunha primeira aproximación todo este catálogo teatral, todo este repertorio nos permite afirmar, pois
eu coido que cabe falar ao longo de todas elas tanto de unha autobiografía literaria como de un espello histórico. É dicir, cabería a posibilidade, coñecendo asemade moito ben a obra poética, a xornalística, a ensaística, a narrativa, claro está, de Manuel María, en paralelo con toda esta bibliografía, cabería perfectamente ir facendo ir debuxando a traxectoria, as mudanzas estilísticas, a eleición de certos temas, o equilibrio ou desequilibrio entre esperanza e desalento, a posición, en definitiva, do autor ante o seu presente, a súa propia historia contemporánea. É dicir, todo isto é perfectamente, este seguimento é perfectamente posible. Estou dando ideas para ver se alguén se animar. E ao mesmo tempo falo de un espello histórico que abranxe, claro, dúas etapas caracterizadas, porque temos toda unha, non é a metade, pero case, toda unha parte desta produción teatral escrita en condicións dificultosas do ponto de vista externo, porque está escrita na ditadura franquista e, por tanto, sometida a todos os condicionamentos. Entón, isto non o podemos, a todos os condicionamentos sensoriais, isto non o podemos perder nunca de vista, porque aí o escritor non ten a cabeza e o corazón libres, pero non a mao. So pena de ficar a súa obra, e hai casos así, o caso do Xenaro Mariñas del Valle, por exemplo, so pena de ficar a súa obra nunha gaveta e de non ter posibilidade ninguna de esperanza ninguna de ser publicada e moito menos de ser representada. A segunda parte, caracterizada, é no regime político actual. Entón, aí poderíamos, en leitura desatenta, pensar que un escritor como Manuel María se adaptase ou se conformase á venda dese produto político coñecido polos seus artífices ou polos seus corifeos como Transición, pero claro, de ninguna maneira o fixo, porque el sempre declinou en clave galega, en mandamento galego, tanto a visión da sociedade como do propio momento político. De maneira que aí temos tamén toda unha variedade. Logo, farei ese exercicio de dar leitura a títulos e a unha ficha brevísima de cada un deles. Tamén nos cabe contemplar algo que eu coido que é vertebral na súa poesía. A didáctica fácil, a didáctica escolar, diríamos así, rápida, pois levaríanos a, por exemplo, clasificar a poesía por etapas sucesivas. Eu nunca a lín así. É dicir, estou a falar por, claramente dizer, un Manuel María lírico, poesía intimista, político, social realista, e despois outra vez de novo lírico confisional. Insisto, eu nunca o lín así. Todas esas liñas supoñen interseccións. No meu xuízo, en fin, naturalmente todo isto tamén é un elemento críticamente discutible, por suposto. É dicir, non hai fases, hai, insisto, entrecruzamentos, hai interseccións. E na obra teatral imos asistir exactamente ao mesmo tamén. Falo de espello histórico a través de varias proxeccións, claro, porque temos desde tradicións galegas refeitas, temos desde un formato teatral como é o auto, destas 33 obras,
15, case a metade, portan adaptanse a este formato teatral, ao auto, pero para lle dar a volta completamente. Isto é o auto tradicional e triunfante na escena española do denominado siglo de oro, do barroco español, e na escena portuguesa, aquí vai mudar, claro, completamente. É a creación dunha nova épica, e, por tanto, vai estar ao servizo dunha socioloxía e dunha concepción literaria e, naturalmente, de unha épica, como digo, inteiramente non diferente, senón, claro, completamente contraria. É o mundo do traballo e, naturalmente, da tipoloxía galega sempre. Temos obras dedicadas, e subliño isto que é moi importante, nun tempo histórico que algúns e algunhas dos que estamos aquí podemos lembrar ainda perfectamente, onde era heroico atopar materiais lexíveis e accesíveis sobre historia de Galiza. Entón, tamén o Teatro Manuel María vaise internar na historia de Galiza, na ficción teatral construída sobre a historia de Galiza, para suplir, non só para isto, pero, entre outras cousas, para suplir a carencia absoluta de coñecemento da nosa historia. Aí temos os Irmandiños, ou aí temos a Revolución de abril de 1846. Temos logo un interese directo na contemporaneidade e en loitas tan agudas como as que no comezo dos 70 viveron as cidades de Ferrol e Vigo. Eu, vindo hoxe para aquí, estábame lembrando de como unha obra de Manuel María como A Folga, de 1976, que está directamente vinculada temáticamente a estas loitas sindicais de empresas de centos e centos de traballadores, pois ven de como ten un remate, é o remate da emigración, que hoxe é o que nos nosos tempos lamentablemente padecemos e vivemos como outra ferida máis na economía e na sociedade galega. Con isto, quero dizer que tamén hai un carácter, en varias das obras de Manuel María, un carácter visionario ou un carácter profético a respeito, por exemplo, da denominada autonomía. Automonía vai aparecer cómicamente, humorísticamente transformada nunha súa obra teatral, que, claro, a altura de 1978, 1980, podía parecer ferretes ideolóxicos do autor. Podían ser estas obras que teñen ademais un carácter panfletario, podían parecer fillas só tendenciosas, en definitiva, deste carácter ideolóxico do escritor. Pero, claro, nada diso. Lidas moitos anos despois, case 40, 30 e tantos ou 40 anos despois, realmente é que o grau de comprobación é do que aquí aparece, da anemia que aquí se retrata, pois é evidente. Utilicei un adxetivo que quero precisar porque non ten na miña boca un gramo de adxetivo despectivo, adxetivo panfletario. Estou utilizando no sentido original, non na connotación que adquiriu coa pasaxe do tempo. Un erudito francés, por exemplo, Phileas Lebesgue, denomina panfletaria a poesía, gran parte de poesía de Valentín Lamas Carvajal. É directamente, e aquí aplicaríamos, teatro directamente de excitación e propaganda, que cumpre unha función conativa, a función de crear conciencia e de mover a
acción, a unha realmente movimentación social. Ben, temos aquí outro dos espellos fundamentais é o que poderíamos encaixar baixo o marbete de tratamento metaliterario, a homenaxe a Rosalía de Castro no ano 1985, o centenario do seu falecemento, ou a mistura de homenaxe ao grande don Ramón Otero Pedraio con desenvolvemento onírico completamente, pois do auto do Castromil, ou a recreación da lenda da historia de don Gaiferos, ou unha oportunísima dramatización de Eduardo Blanco Amor en 1981, o ano en que se cumpriron 50 da publicación de poema en 4 tempos a un pescador galego. No cincuentenario deste poemario, Manuel María realiza e publica a adaptación teatral, que realmente é unha auténtica épica do mar. En fin, que temos todas estas leituras riquísimas, como digo. A edición destas 33 obras complétase, ou mellor dito, antes de indicar os anexos, ordénase cronolóxicamente, marcando, sempre que é posible, a data da escrita e a data de publicación. Aí o caso máis rechamante é Edipo, escrita en 1960 e só publicada en 2003. De maneira que, reparen, 43 anos de diferenza. Pero despois é moi conveniente sempre saber, independentemente das súas posibilidades de edición, pois a data da escrita que indicamos ou detallamos sempre que é posible. Engadimos 2 palestras que pertenceron sobre o teatro de Manuel María, que pertenceron, como digo, ao congreso organizado un ano despois do seu falecemento, en 2005, pola Asociación Sociopedagóxica Galega e a Universidade da Coruña. Unha delas é referida aos autos do escritor, da autoría de Enrique Rabuñal, a outra é de min mesma. Unha selección de bibliografía secundaria referida ao teatro, unha escolma, nada máis, da autoría de Camilo Gómez Torres, e un texto moi importante que é o manifesto que a profesión teatral lle pediu a Manuel María para ser redixido e proferido e dito en 1994, e que levou por vontade do escritor o adxetivo de galego, o manifesto galego, e onde realmente tamén todas as súas demandas ou reclamacións continúan tendo toda actualidade. Para irmos xa concluindo, por si tenen alguna pregunta ou calquera outra cuestión, pois voume limitar a ler, e será unha ficha absolutamente telegráfica e esquemática, claro está. Entón, simplemente para tratar de demostrar o que antes indiquei, como hai unha variedade de perspectivas e de protagonismo tanto individual como colectivo, é unha riqueza cualitativa, por tanto, enorme ao longo de toda esta produción.
por orde cronolóxica de escrita. Auto do taberneiro, o tratamento lírico da soidade a través de unha personaxe ben familiar á economía e socioloxía galega. Edipo, a refacción do grandioso mito clásico, sempre en perspectiva galega, agalegada. Auto do labrego, a elevación da maioría da clase traballadora galega e con conflito interpares incluído. Auto do mariñeiro, que encobre, a parte desta elevación épica, encobre tamén unha metáfora, toda unha alegoría sobre a ansia de liberdade que representa o mar. Barriga verde, que a unha contestación política encuberta con resurreición da personaxe popularísima nas barracas de Lugo, por exemplo, nas festas. Farsa de Burulú, alegoría tamén anti-ditatorial, clarísima. Auto da costureira, tamén a unión de lirismo e ansia de liberdade feminina, de corte dunha rotina tradicionalista, dunha atadura. Aventuras e desventuras dunha espiña de toxo chamada berenguela, representadísima. Aquí María Xosé Bravo ten aquí algunhas edicións que mereceu, que mistura toda a que xa sabemos, ou penso que é das máis coñecidas do escritor, o confronto entre apariencias e realidade e a denuncia, claro está, de todo o autoritarismo e de toda o aristocratismo representado neste caso pola soberba Folla de Carballo e por todos os elementos, o alcalde, o xuiz, o carcereiro, etc. E tamén con protagonismo feminino, nunca desdeñável. Abril de lume e ferro, a revolución de 1846. Unha vez foi o Trebón, os irmandiños. Auto do maio esmaiolado, a refacción desa lenda galega. A folga, xa a citamos antes. Auto transcendental da escola tradicional. En paralelo ao arranque da Unión de Traballadores do Ensino de Galiza, da potencia de Erga, os estudantes revolucionarios galegos a aquela altura, na defensa do ensino ou dun ensino laico, galego, científico e popular, con todos os lemas. Aí, particularmente moi querida por min, porque tive a ocasión de representala no Instituto Eusebio da Guarda. A lúa vai encuberta, voume referir a como esta obra, A noite ten un camiño, o título primeiro, ramifícase, bifúrcase. Esta é a obra que publicamos, a definitiva, pero o final, entre ambas, é claramente diferente. Iso dá tamén para quen queira ocuparse. Aquí a publicada é a eleita, a escollida directamente polo autor como obra publicável, pero esa versión anterior diverxe claramente no final. Auto dos simulados da Caravilla, cómica xa ou irónica, claro está, sobre o mito do Santiago Matamouros, xa desde o propio título, porque é o que tradicionalmente se representaban terras ourensanas, e xa o recolle Risco e Taboada de Chivite, pois era o auto dos semulados de Clavijo. Entón, do auto dos semulados
en medio galego, medio español, do auto dos simulados de clavija, pois aí temos a Caravilla, auto dos simulados da Caravilla con toda a carga de parodia correspondente. Semente de Dramón dos medios de comunicación, transparente, o título non precisa maior comento. Auto da autonomía, exactamente o mesmo, chamada para o 25 de xullo, Día da Patria Galega, entremés do 25 de xullo. Todas estas obras son breves, de formato pequeno. Poema en 4 tempos a un pescador galego, adaptación teatral. Auto do camiñante, homenaxe a Rosalía de Castro. Auto do pescador de Cana, en ligazón cos autos primeiros, o do taberneiro, do labrego, do mariñeiro, da costureira. Entremés da ópera, en ligazón con estas 4 ou 5 que acabo de citar. Brevísimo auto do outono, esprallamento lírico completamente, en correspondencia cunha parte clara tamén da produción poética. Paso do viño novo, por tanto tamén algo claramente vinculado á economía e á socioloxía galegas. Farsa épico-lírica ou viceversa, moi moral e de grande proveito sobre a doutrina político-metafísica da comellada Fray Nanel. Toda a parodia propositada sobre as delicuescencias metafísicas que mal se acomodan coa praxe política de que as distribuía, claro. Auto do Castromil ou Revolución dos Baúis, xa o comentamos, homenaxe ao Otero Pedrallo e desenvolvemento teatral de un soño. Auto do Regato do Cepelo, aquí case que falaríamos de auto-homenaxe, de reverencia a un lugar tan amado e tan querido, a despeito do seu limitado terreo por parte do escritor. Auto de Don Gaiferos ou Tránsito iluminado. Aí van a aparecer, por exemplo, pezas de Emilio Álvarez Blázquez ou de Miguel Anxo Ferran Bello en algunha outra, e entón aí temos tamén claramente tratamento metaliterario. Auto do M, dedicado a Antón Moreda, entre o subtítulo de Enténdase Centro de Recuperación de Doentes Mentais, onde o papel médico-paciente fica completamente intercambiable. É dicir, a denuncia da psiquiatría represiva ou do encerro psiquiátrico non terapéutico, senón censor, claro, é anticurativo. E, finalmente, Auto do Alugado ou O Encanto de Raboces, onde se fusionan unha figura do traballador galego cunha lenda tamén que parece indicarnos que da historia e da propia terra sempre podemos esperar piedade ou comprensión. Ben, pois, como ven, esta trayectoria enorme, pois, dá para, coido que pode facer certa aquela afirmación que antes realicei. Por tanto, só me resta congratularme da cuidadosa edición desta obra e de todos os afáns da Casa Museo Rosalía de Castro, da preocupación porque ficase tan ben composta, que sempre foi o fin que perseguiu Alberto Ansede. Agradezo non estar presente aquí porque é traballador de Lugo Diego Núñez, que maquetou e que tamén traballou non só con toda a competencia e con toda a formalidade, senón mesmo con todo o afecto, con todo o cariño tamén. Está presente aquí Manuel Ferreiro
Se o cito non é por estar presente, porque o citaría de calquer maneira, porque a súa paciente co-leitura ou leitura simultánea ao meu traballo ten un valor moi grande, porque con tal cantidade de obras non se trata xa de... é indispensable, en definitiva, que máis de 2 ollos. En fin, eu tamén estimo non só o traballo da Fundación e da Casa Museo, senón a presenza, claro está, de todas e todos vostedes, e fago votos para que a profesión teatral galega, tamén estimulada con este premio e con esta posibilidade de representación, pois se anime a penetrar na leitura desta obra, se anime tamén naturalmente a poder ila levando a escena e que, por tanto, vaya moito máis alá dun feito puntual. Eu coido que Manuel María estaría con esta publicación satisfeito e ademais en forma conxunta, como acontece tamén coa súa poesía ou coa súa narrativa, pero con xa esta completude, danos para mergullarnos nun universo lingüístico tan rico, tan fondamente posuído polo autor, que é unha auténtica fonte de aprendizado. Manuel María é un clásico que enlaza, un clásico a literatura galega do século XX, que enlaza neste aspecto claramente coa gloriosa tradición anterior, que fai gala ou que se caracteriza por un coñecemento empírico, físico, xeográfico, histórico, cultural, moi fondo do noso país, da nosa nación, acompañado tamén en simetría de un fondo coñecemento lingüístico. Por tanto, aquí hai un manancial de aprendizado nese sentido. Non hai postizos, non hai bisoñes, non hai sofisticación en absoluto. E entón, iso é moi de agradecer, porque estamos nun tempo de debilidade e de sangría tamén no uso lingüístico e en toda a riqueza que pode, pola nosa parte, ou que debera pola nosa parte, ser non só coñecida, senón tamén usada, que é o auténtico baremo da lingua. Claro, lingua é, como ben sabemos, uso da lingua. Así que, obrigada a todas e todos vostedes, feliz leitura, e calquera xa suxestión ou crítica, por suposto, ou opinión que les merecer esta obra, ou en concreto as minhas palabras, pois aquí estamos para tratar de responder. Moitas gracias. Para as persoas que veñen apoiando económicamente o traballo da Fundación e da Casa Museo, é dicir, os amigos e as amigas da Fundación, nos facemos sempre un agasallo cada ano, un cariño, e o cariño é este, por tanto, se estades aquí, pois podedes levar o libro gratuitamente. E os demais, pois, como é unha cousa moi especial, tamén facemos medio agasallo, porque este libro, como comprendedes, 740 páxinas en capa dura, e entón poñémolo a un prezo de 10 euros, para que todo o mundo que quixer, e que lle apeteza ler os textos, pois poida facelo. Ademais de facermos unha boa promoción entre as compañías de teatro, porque finalmente
nós queremos que isto se represente, sería, digamos, a culminación deste traballo imprescindible. É curioso, creo que ven ao fío un pouco do que temos comentado aquí, é curioso como no 2016, que se, como sabedes, dedicouselle o Día das Letras Galegas a Manuel María, eu creo que foron representadas máis obras de teatro nese ano que no ano dedicado a Roberto Vidal Bolaño. Roberto Vidal Bolaño, baixo o meu punto de vista, é un grandísimo dramaturgo, pero non tuvo demasiadas compañías que se atrevesen a levar os seus textos a... Bueno, curiosamente, no ano de Manuel María, que eu saiba, polo menos foron 8. Isto é moitísimo en teatro, non? Pero tamén, curiosamente, botouse en falta este traballo. Porque case todas, prácticamente todas, menos unha, foron sobre textos non dramáticos, sino textos literarios ben poéticos, ben narrativos. É dicir, as propias compañías, collendo os seus textos narrativos, construíron a súa peza. E, en outros casos, directamente, obras poéticas. Por exemplo, Os soños na gaiola, que botando a man dos seus poemas, urdiron un texto teatral, unha peza teatral, pero, con un soporte poético, dándolle... Entón, claro, isto botábase moito en falta, agora as compañías, pois, sí podrán acudir a isto, non? Non as, refiro meu, as compañías profesionais, non as 33 pezas, porque evidentemente moitas delas están feitas, como decía Pilar, con unha intencionalidade, mesmo en participación de campañas políticas. Cando o Estado Español se debate a entrada na OTAN, a Manuel María pídeselle algo para facer agitación. Eso que tanto se di agora nas rúas e non sei que, e que cando eu era estudante xo facíamos. Se íamos á Praza do Toural, verdade, con un texto de Manuel María e empezábamos a ir a representar estas obras, algunhas destas obras, non? Bueno, o auto trascendental da escola tradicional, iso era... Sí, era un programa de intervención. Entón, claro, evidentemente, eses textos só, digamos, completando o traballo con eles por parte das compañías profesionais, podría dar elementos, pero en sí, como obra unitaria, non é presentable, porque son unha finalidade moi concreta. Pero si hai material suficiente, bueno, e a prova é que neste primeiro certame que convocamos e que realmente só divulgamos directamente ás compañías, é dicir, poñéndonos en contacto con todas as compañías profesionais que nos coñecemos, non foron poucas, pero é posible, vamos, seguro que nos quedou algunhas. E non fixemos a publicidade pública porque é un traballo tan laborioso, o poñer de acordo a 26, 23 concellos e 3 diputacións, non? É tan laborioso que até que un acaba non pode facelo público, pero claro, o tempo pasa e ainda que empezamos con máis dun ano de antelación, pois aquí estamos, non? Entón, concretamos o que concretamos, que non é pouco, e fomos dando a coñecelo as compañías. Ben, pois, a pesar de ser o primeiro ano e a pesar de ser nestas circunstancias, pois presentáronse bastantes proxectos e creo que moi solventes, por tanto, hai un xurado que creo que tamén é moi solvente, Manolo Lourenzo, Kiko Cadaval e Belén Pichel, pois determinarán cal deles é o proxecto gañador. E, bueno, estamos moi esperanzados nesta historia que, claro, que con isto como elemento fundamental e de partida, pois creo que vai ser importante. Moitísimas grazas e xa sabedes aquí os que se sabedes amigos da asociación